dos galegos, das galegas, en favor da gran coalición. Todos os gobernos das comunidades autónomas querrían non ter que acudir ás axudas do Goberno de España para chegar a fin de mes. Sexa cal sexa o goberno dunha comunidade autónoma, lle gustaría que, a pesar da crise, se poderan seguir construindo hospitais. Sexa cal sexa o goberno dunha comunidade autónoma, lles gustaría que, a pesar da crise, puderan seguir facendo plazas para maiores e plazas de escolas infantís para os rapaces. Sexa cal sexa calquer goberno de calquer comunidade autónoma, lle gustaría ter as tasas máis baixas das universidades. Claro que sí. A todos os gobernos querían ter conseguido iso. Pero só Galicia puido e só Galicia pode decir que xa o conseguimos. E iso, queridos amigos, é un mérito que non nos poden quitar, porque non estamos dispostos a retroceder. Amigos, Peña Nieto tuvo que decir, dende México, que mantiña o seu compromiso para a construción dos dous barcos e que, que seguían todas as xestións que estaban iniciadas con Pemex e que el as evaluaba desde México. E hoxe, no Palacio da Moncloa, volveu a repetir: vamos a construir os dous flotéis nos asteleiros galegos e vamos a seguir facendo barcos e seguir a xestión dos asteleiros con Pemex. Amigos, a verdade, cada quen a coloca no seu sitio. As rías de Ferrol e a ría de Vigo con barcos, e a oposición, na oposición, outros 4 anos. Cada cual no seu sitio, que non se pode mentir, que non se pode xogar coa xente, nin coa intelixencia dos galegos. Amigos,